Hoy esa Sorei de Cambados desprazouse á praza de Feciñáns para homenaxear o Día Escolar da Non Violencia e a Paz. Os máis de 400 alumnos e alumnas do centro, máis os mestres, realizaron diferentes actuacións para exixir aos políticos que loiten pola paz. Dende o centro tamén buscan con esta iniciativa que o alumnado respete a convivencia nas aulas. Contribuir a convivencia escolar, que é unha das intencións, que haya un respeto entre eles, evitar o bullying, o acoso escolar e outros tipos de actividades que dificultan a convivencia escolar. Todas as actividades foron organizadas e ensayadas polo propio alumnado do centro. A primeira parte foi unha introdución onde os mozos e mozas lembraron a orixe do Día da Paz e recitaron diferentes textos e poesías. Pois organizar a presentación, os poemas, máis ou menos a organización deste festival que é moi importante para o noso instituto. Todos os anos preparamos organizar, preparar, presentar, e ensayar sobre todo o mirar o público e así. Eu creo que é unha parte moi importante, moi bonita, para que despois no instituto quede grabado e cando seamos maiores volver eses tempos nos que nos gustaba moito presentar e organizar estes días tan bonitos. A continuación tiveron lugar as actuacións artísticas con 3 bailes: Permis to Dance de BTS, We Are the World de Michael Jackson e Jerusalema de Master KG. Nas dúas últimas actuacións participou todo o alumnado. Esta canción está escrita por BTS en tiempos de pandemia, que es para animar a la gente, que no hay que preocuparse, hay que estar feliz y todas esas cosas. Y pues bailamos esto para animar a la gente que estamos en COVID, pero tenemos que estar alegre, hay que estar positivo para disfrutar de la vida, disfrutar del tiempo y todas esas cosas. Todo o acto foi filmado tamén por un grupo de estudantes, mostrando a súa paixón pola profesión. Xa que estes anos anteriores se dedicaban aos profesores. Como a min especialmente me gusta este tema audiovisual, propuxenlles organizarme eu. Eu máis uns amigos organizámonos daquela maneira, porque foi un pouco complicado, xa que fixemos un pouco contrarreloj, pero creo que ao final sacamos un bo proxecto e unha vez terminado espero que o instituto suba a plataformas digitais para que todo o mundo poida disfrutar deste día e perdure no tempo. Todas as actividades realizáronse tendo en conta as normativas sanitarias. Os propios mestres achegáronse horas antes a Feciñáns para marcar no chan os espazos onde os alumnos realizarían as súas actuacións, garantindo así as distancias de seguridade.